Tradicións e costumes en Monforte. Música da banda de gaitas monfortina para abrir as portas dunha nova edición da Feira do Libro. Unha feira que é número 22, que, por tanto, consolida plenamente a Feira do Libro en Monforte e nos sitúa pues, dentro do ciclo cultural dos libreiros de Galicia, coa colaboración da Diputación, coa colaboración do Concello, e donde, ademais, nos sirve para acercar a literatura aos máis pequenos, que é o que pretendemos, creando actividades para eles, facendo presentacións e facendo algo ameno, ¿no? Acercando, como digo, o libro á sociedade. 22 anos xa de libros nas rúas monfortinas, que pecharán o ciclo de feiras do libro de Galicia. Normalmente, a xente está contenta de que salgan os libros á calle e que, bueno, que se cree este ambiente de fiesta. E sí, se animan a comprar libros, incluso gente que habitualmente non visita a librería, pois aquí se anima. Nun día no que a escritora Olga Novo foi unha das grandes protagonistas. Foi unha honra para min poder pechar realmente este ciclo de feiras do libro de Galicia, que é moi importante, claro, que recale aquí en Monforte. Un ano máis o goberno provincial poñerá o seu grao de area. Nas feiras do libro que organiza a Federación de Libreiros participamos por unha banda coa caseta da Deputación de Lugo, que é unha caseta exposición onde non facemos venda de libros, a venda levase a cabo por parte dos libreiros, onde se poden mercar todos os libros das feiras con un 10% de desconto, e por outra banda cunha aportación económica que facemos a Federación ou nalgún outro caso os concellos organizadores. Para poñer a Monforte no mapa cultural e amosar así a potencia literaria da nosa comunidade. Un pulo importante para chegar, pois, a xente nova, os nenos, os adolescentes, non? Pois, esas novidades do ano. Desde logo, ademais, hai que sinalar que Galicia é verdadeiramente unha potencia literaria. Desde logo, no eido da literatura infantil e xuvenil, é máis que evidente, tamén no poético. Numerosos escritores e escritoras firmando libros dentro dun programa completo co foco de atención aos máis novos, co fin de trocar a tecnoloxía polo papel. Ahora, como hai tanta máquina e todo eso, pues estamos con los móviles e todo eso e non leemos. Entonces es bueno esto. E que recoñecerá tamén a importante labor dos libreiros. Que a veces non é o máis importante que merquen, senón que vexan que estamos aquí e que penso que os libreiros facemos unha labor bastante encomiable dentro do que cabe. Veciños e visitantes poderán aproveitarse dun 10% de desconto. Libros que quedarán en Monforte ou que irán ata Málaga ou a Palma. Estupendo. E ademais hemos comprado libros para llevarnos para allá, cada una para su sitio. Monforte vivirá, ata o próximo sábado, toda unha festa cultural, onde haberá máis que palabras.